you love me, 'cause I'd already know. What would you do if my heart was torn in two? More than words to show you feel that your love for me is real. What would you say if I took those words away? Then you couldn't make things new just by saying I love you. More than words. Words to show you feel that your love for me is real. What would you say if I took those words away? Then you couldn't make things new just by saying I love you. More than words. More than Boa noite. Boa noite a todos e a todas. Cando queiras, Pablo, que imos empezar con lume. Que te quiero de verdad. No te quieres enterar. No te quieres enterar. Que te quiero de verdad. Y vendrás a pedirme de rodillas un poquito de amor, pero no te lo daré. Porque no te quiero ver. Porque tú no haces caso ni te apiadas de mi pobre corazón. Búscate una chica yeye, que tenga mucho ritmo y que baile en inglés y lleve el pelo alborotado y las medias de color. Una chica yeye, que te comprenda como yo. No te quieres enterar, que te quiero de verdad, y vendrás a pedirme y a rogarme, y vendrás como siempre a suplicarme que sea tu chica, yeye, que sea tu chica, yeye, que sea tu chica, yeye, que sea tu chica, yeye.
chica yeye, que tenga mucho ritmo y que cante en inglés. Y el pelo alborotado y las medias de color. Una chica yeye, que te comprenda como yo. No te quieres enterar, que te quiero de verdad, y vendrás a pedirme y a rogarme, y vendrás como siempre a suplicarme, que sea tu chica, que sea tu chica, que sea tu chica, que sea tu chica, Moitas grazas. E benvidos e benvidas a esta nova edición do certame de murgas do mellor entroido do mundo, o de Pontevedra. E primeiro quero dar a benvida ao xurado que está composto polo rei, polo verdadeiro rei, o máis sexy e con máis glamour. O rei Urco, fortes aplausos. Polos grupos políticos, polo BNG, Pilar Comesaña. Ai, teño que dicir dona Pilar, cuidado, dona Pilar. Polo Partido Popular, Beatriz Rey, que es nova, que non a coñecía. Polo Partido Socialista Obreiro Español, Don Manuel Fariña. A miña querida Dona Chiqui Viñas. Pola cadena SER, Osvaldo García. E tamén forma parte do xurado Don José Luis Aboal. E saímos a empezar. Eu vou presentar primeiro as murgas que van participar hoxe, que son Murga do Naveiro, este ano imos a pelo, os Barallocas, os do Valdolérez e os Arrombados. Así que xa vos deixo, eu entereime o venres que teño familia nesta murga, unha prima. Non é prima, prima terceira. Así que, con todo o meu cariño, presento a Murga do Naveiro, este ano imos a pelo, fortes aplausos. Salón de peiteado Lore Style, díganme. Hola, sí, hola. Ay, no te escucho. Muévete un poquito, mujer. A ver, Mari Carmen, se estamos falando polo teléfono fixo. Ay, es verdad, como soy. Bueno, a ver, mira, búscame un sitio para hoy, nena. Para hoxe, Mari Carmen, pero xa estamos a reventar. A ver, a que hora quererías? Pues, si cerráis a las 8, pues a las 7:30 va bien. Es buena hora, es que tengo que hacer unas cositas antes. Sí, rascalo carallo, Mari Carmen, pero se sabes do Concello das Dúas e chegas a casa a 1:30. Mira, se queres ven ás 6, se non outro día. Bueno, vale, pues esa hora estoy ahí. Qué carácter, chica. Veña, Mari Carmen, vémonos logo e non chegues tarde. Bueno, outro día máis en Villavadén. A ver a quen temos hoxe por aquí. Ai, virtudes. Ai, virtudes. Virtudes cumpre 100 anos. Madre mía, está de aniversario. E ben peitearse, obviamente. De todas formas, eu creo que esta muller, xa cos anos que ten, debería ir cantando pola banda de San Mauro, porque así como a refríe, entra pa dentro directa. Ai, virtudes! Feliz aniversario, muller, que ben te vexo. Mira, teñoche aí preparada a Eva, miña man dereita, xa sabes que peiteados, moldeados e todo isto é fantasía con el. Non corras que vas joder a cadeira e despois temos problemas co seguro. Virtudes. Temos, a ver, a quen temos aquí? Oi. Temos a xa está facendo así. Chola. Bueno, a Chola. A Chola quedou viúva por quinta vez,
pero ven a perruquería porque di que vai de evento viciñal, non o perdas. Pa mí que esta muller cos homes fai como cos cans, sabedes? Que cando te morre o primeiro unha desgracia, pero morre o quinto estás pensando en traer outro pa casa xa. Choliña, muller! Estaba falando de ti, pero todo bo, xa sabes. Mira, teñoche unha sorpresa, A Demetrio, aí, recén chegado de París, Tinguiduras e mechas, son a súa especialidade. A ver, xa estamos. Non veñas aquí buscando o sexto marido, chola, que xa nos coñecemos. Relájate e disfruta, pero non demasiado, A quen ten... Bueno, Mari Carmen, nada. Porque Mari Carmen, mira, xa é 1:30 do Concello. Vai tomar o vermú. Marcha pa casa a facer a comida. Mira a novela. Queda con fulanita, critica a menganita, esta a 6 non chega nin de broma. Pero bueno, é o que fai. Pepa. Ai, Pepa. Pepa vai de boda. E dis que quere depilación completa polo que poida pasar. Esta xa veredes, vai a facer o de sempre. Ás 4 da mañán recollo trasmallo, el orcho que cae ali, lorcho que leva pa casa, seguro, porque xa nos coñecemos. Pepa! Así que casas, Pepiña, enganaches a un pa casar. Que non, home, que xa sei que vas de boda. Mira, tócache a precaria, Anabel. A ver, non querías depilarte polo que poida pasar? Esta rapaza é unha pasada coa depilación. A mí fíxome outro día unha cousa, porque non é nin o lugar, nin o momento de ensinar nada, pero xa verás. Veña, vai con ela, que disfrutar non vas disfrutar, porque xa sabes que a cera é un pouco dolorosa, pero bueno, para presumir hai que sufrir. Bueno, rapazas, mentras chega Mari Carmen e non chega, primeiro, como están as máquinas? Ben! Bueno, eu así, que teño unha dor de cervicales que estou ben fodida. Graciñas, Lore, por preguntar. Eu creo que estas rapazas pilleinas de saldo por aí. As máquinas, os secadores, que si funcionan, que si están acendidos. Están ou non están? Mira, imos empezando, porque este paso chega a Semana Santa. Mari Carmen segue sen chegar. Que vos dixen eu? Aquí non aparece. Bueno, claro, sempre ten excusa. Ai, Mari Carmen. Ai, Dios mío. Non rompas o seguro, Mari Carmen.
Xa. Mari Carmen, pides cita y siempre llegas tarde. Mari Carmen, pides cita y siempre llegas tarde. Dime no sabes, andas a rañala, por ti pechamos tarde. Pero carallo, traballas no concello, toca festas como un cravo. Hai cita que a tempo veñas, pásalo día na praza da leña. Só hai unha solución, Mari Carmen. ¿Qué? Mércate un reloj. A ver, Mari Carmen, vamos poñer a cousa esta. A ver se consigo poñela desde aquí. Me cago en Dios. Ala, posta está. A ver, Mari Carmen, que facemos hoxe? Pues mira, creo que me voy a hacer unas mechas. Unas californianas. No, unas americanas. No, unas africanas. O si no, unas campurrianas. No sé, ¿tú qué me dices? O que che digo, Mari Carmen, que teño mecha corta, así que vaite decidindo xa, Mari Carmen, pero espera un momento, porque... Demetrio, por favor, podesme explicar que técnica nova é esa que lle estás a facer a chola na cabeza, Demetrio? Non pasa, non é agua. Ai, Dios mío, que paciencia, Dios mío. Respira, Lore, respira. Pepa, ¿y tú? Hola. ¿Cómo andas por aquí? Nada, é que maña teño unha boda, sabes? Ah, vas de boda. Aún estás soltera tú, ¿no? Bueno, soltera, pero moi pouco. Eu así que acabe a boda, boto a arrastre. Claro que sí, mujer. Si cuando nace un sapo, nace una sapa. Pero mira, un consejito, te voy a decir una cosita. En la boda, al que va de blanco, a ese no le metas fichas, que es el cura. Va la nécora. Me lo das esta. Tiña unha boda e son solteira, así que fixen sesión pintura en chapa. Fixen as unhas a permanente, botei 3 clases de potingue na cara. Depilei cellas, pintei pestanas, non quedei nova, mais si ben reparada. Pero esa noite quería ligar, así que así as pedín depilar. E co primeiro tiro, ¡Qué dolor, qué dolor! case se desmaya. ¡Qué dolor, qué dolor! E co primeiro tiro, ¡Qué dolor, qué dolor! case se desmaya. ¡Qué dolor, qué dolor! Así que a próxima boda eu xa non me depilo, que non paso mal trago, deixa as cousas estar, que se me ven un maromo que non teña remilgos e que saiba que os pelos vai ter que papar. Penso, é un asunto serio, se manteño peiteado ou me fago a raio medio. Tranqui, aquí teño un bo listado. As mulleres do concello levan o ben arranxado. Lore, vouche facer caso, o que quero un peiteado como o de Yoya Blanco. Pero teño pra ensinarche o que para min desexo. Corte Eva Villaverde, Silvia Junco, Silvia Crespo, que sorriso titerías, co pelo Anabel Gulías, liso como Pepa Pardo, trifarías, griterías. Vexo, mira que non o vexo, un modelo Carmen Silva para a estrea no Congreso. Bota la capa, me rolo, dame forma, ponme mechas das galegas que as de fora non me molan. Pero teño pra ensinarche o que para min desexo. Corte Eva Villaverde, Silvia Junco, Silvia Crespo. Mira que tes unha leña, non me sexas cojonera, que pronto cambio de estilo e vou
o César Mosquera. Demetrio. Vasme acabar con nome Demetrio, hoxe. que carallo lle estás a facer a chola na cabeza, Demetrio? Esos rolos, Non sei o que me Demetrio. fai, pero dame un justo. A permanente, Demetrio, vas a acabar comigo, Demetrio. ¡Qué paciencia, Dios mío! Respira, Lore, respira. Choliña, ti tamén andas por aquí. Que tal, muller? Hola, Maricar. Que? Como andas? Pois nada, así ando por aquí a ver que pasa hoxe. Teño un evento viciñal. Hai un evento vecinal. Ahora lo llamaréis así. A ti el alivio de luto no te sale de volver, precisamente, ¿eh? É unha pena, Pero la verdad es que sí, una pena. Quedar viuda tan joven, 5 veces. Qué pena. Bueno, pena é ter cona e non ter faena. Que algo especial aí vai pasar. Teño un evento viciñal. Ai, ponme guapa. A Carmen ao meu lado ten que ser un camollado a muller. Os homes todos mirarán pra mí. E as miñas viciñas rabiarán cando me vexan chegar con eses pelos da Lady Gaga. A chola sai de farra, ui, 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 ui. Homes quedan en casa, ai, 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 ai. O que non sabe ela, ui, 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 ui. Que máis a infanta Elena, ai, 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 ai. Se tes un coquilleo, ui, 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 ui. Vete cortar os pelos, ai, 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 ai. Mentres peiteo ti me das a información. E así lle fago a competencia a opinión. A chola sai de farra. Ai, pero tamén está aí virtudes. Virtude, virtudes. Que tal? Mari Carmen, hola. Mira, ti con tu edad pouco se van a facer. Ti tiñes que ir máis ben a Lourdes máis que a peluquería. Como eres, Mari Carmen, ti non sabes. Estou de cumpleaños, cumplo 100 anos, e aquí ven o mesmésimo alcalde Lores a traerme flores. Ai, flores. Será para caixa xa. Bueno. E que vas a hacer? Yo te recomiendo un tono caoba. El caoba es elegante y nunca pasa de moda. Y si quieres algo más barato, pues el pino para ti tamén ben che vale. Eres igual da lurpia que a túa nai, Mari Carmen? Ai, cala, que se me ven a traer as flores. Eu xa son vintas, 100 anos cumplo xa. Que me regala, píntame a cara. Podes innovar, hoxe quero cambiar. Volvete tolo, quítame o moño. O corpo pídeche terra. Patética lava perra. O corpo pídeche terra. Patética lava perra. Que emoción, que sudor, menudo subidón. Os tacóns, Waterbury e unhas medias. Mais color, rock and roll, raguiña de sintrón. Na que estou xa me ves unha reina. Mírame, ti me ves. Aquí estou, feita un pibón. Eu xa son vintas, 100 anos cumplo xa. En o concello, isto si ten premio. Peiteo pelo xa, que
Bueno, todos sabemos que vivimos aquí con Troido, as murgas a rir, a pasalo ben, pero desde a Murga do Naveiro opinamos que as murgas tamén son para facer pensar e, sobre todo, reivindicar cousas. Entón, dende aquí, solidarizámonos moito coa quasi desmantelada sanidade pública e, sobre todo, coa gran esquecida de toda esta, que é a saúde mental. Entonces, dedicamos a canción a todos estos que adolecen de fantasmas na cabeza. Soidade, insultos ao meu redor. Na vida logo atopei unha vergoña infinita por non sentirme ben, que nunca eu pude encontrar. Parecía non querer oír, e que ao final non atopaba un lugar seguro onde acudir. Nunca atopei eu sosego, e así os meus berros de auxilio perderonse no tempo e non puiden aguantar. Non vexo solución, non podo máis, xa non hai remedio, que estou a pensar unha loucura e quitarme do medio. Cantamos por toda esa xente que está sufrindo, hai que ser conscientes que o teu non son parvadas, a cabeza alta fora eses medos, que se hai cartos para as festas, para salvar vidas, terán que por medios, por máis que oculten a verdade, non vai desaparecer. A saúde mental é un problema que hai que atender. Bueno, Mari Carmen, decidiches xa o que queres facer? Sí, vamos a decidirnos ya. Porque estoy viendo que al final no llego a las murgas. Y el que no va a las murgas en Pontevedra no es nadie. Si no, a ver de qué voy a hablar mañana yo en el café de las 10, en el de las 10:30, en el de las 11, bueno, a las 12 ya es un vino y, bueno, así sucesivamente. Mira, estoy pensando en ponerlo un poquito rojo, muy poco rojo, y todo para la derecha, rojo y para la derecha. Bueno, sí. Podemos facer un Felipe González, sí? Ay, no, entonces eso no. No, Entonces no. me espera un momento. Demetrio. Demetrio, por favor. Que carallo lle estás a facer a chola nos pelos, Demetrio? Cuspíndolle na cabeza, de verdad. Mira, Demetrio, eu estuve empezando a pensar que máis que en París, Francia, ti estudiaches na París de Noia, Por favor, Demetrio. Demetrio, qué paciencia, Dios mío. Respira, Lore, respira. Lore, mira una cosita, que me enteré yo que aquí a esta peluquería vienen a depilarse los 3 soles del Paraguay. El Iván Puenting, el Rafa Domingas y el Miguel Calores. Cuenta, que seguro que tienes unos cotilleos bárbaros. Que murgueiros son perigosos, que teño máis lingua que Dios. En Radio Pontevedra hai un programa onde a xente expresa a súa opinión. Os políticos son tema recorrente, cada un ten un referente, isto divide a poboación. O que pra min é o mellor, para ti moito peor. Se vai un político hai movida, mais Iván Puentes ten a Pontevedra unida. Todos sabemos que seu flequillo pide unha viaxe a Turquía. Dous partidos xogaron un partido, grandes
tensión entre toda a oposición. Regates, cañitos e golazos, paradas a trompazos, moita clase co balón. Joia Blanco anima moito. Pelpa Pardo daba o todo. Iván Fuentes non podía cos collóns. E Rafa Domínguez prestaba atención. A ver se alguén se lesionaba para operalo no Quirón. Durante o debate de investidura, Ayuso a Sánchez de Berrón, algo relacionado coa fruta, con Teresa de Calcuta, coa Tuluta, o sabe Dios. Que Ayuso andaba quente, co futuro presidente, pero Sánchez atopou a solución. Viaxar a Barcelona e comprar uns calzóns, cociñalos para Ayuso e invitar a Puigdemont. Cágome nos mortos do goberno e na lei de protección do animal. Berraba miña amiga con Carraxe, esa lei é unha ultraxe, máis xustiza nin moral. Que o levaron do meu lado, que o teñen encerrado. Para min é como un membro da familia. Eu dixenlle, amiga, creo que estás confundida. Teu camello está encerrado por venderche cocaína. Que nostálxico é o cura do meu pueblo, comentaba a miña tía na opinión. Non lle gustan os roxos nin comunistas, e o que sona progresista fai que lle suba a tensión. A Herrera na COPE creye todo, porque lle recorda o nodo. Escoitolle que Podemos os chavales vai ensinarlle técnicas de placeres sexuales. Entrou en Podemos berrando, quero dar as extraescolares, que murgueiros son perigosos, que teño máis lingua que Dios, que murgueiros son perigosos, que teño máis lingua que Dios. Rafa Domínguez gañou as elecciones, morre de rabia, sigue mandando olores, sempre que fala de presentar mociones, nesa neurona fallan as conexiones. O Iván Puentes quere ser máis mellores, falle a cama e por encendedores. Rafa protesta e sacalle as cores, sen orzamentos segue mandando olores, lores que ven e que vai. Despois
Mira una cosita, Lore. Tú a las manifestaciones a la de Pontevedra y a las de Madrid no fuiste, claro. Tú como eres una hippie. Pues yo sí que fui. Y fui en autobús. ¿Y sabes quién conducía? Rueda. ¿Te lo puedes creer? Lo que pasa es que casi no llegamos porque llevaba un GPS que todo el rato gire a la derecha y tuerza a la derecha y venga a la derecha y más a la derecha. Era una marca rarísima, era un Ayusator 2000. Al final, cuando estábamos llegando, pinchamos una rueda. ¿Te lo puedes creer? Home, Mari Carmen, que con ese nome era o destino. Outra cousa non podía pasar. Bueno, total que al final llegamos y fuimos a Ferraz a protestar. Tenías que estar allí. Esas banderas, ese zapato castellano pisando fuerte, esas pancartas ondeando para defender a España. Don Cayetano quedou para o Brans, coa florinata da capital, bebendo martini e están a falar dos cantos del papá. Falan de España, mestría e o rei, e di que o goberno está fora da lei, e foi elixido de forma ilegal por sufragio universal, que decidiu que quería protestar, pero non sabe por onde empezar. Pregúntale a Siri como facer e a Sánchez someter. Hola, son Siri e vou te explicar, case mellor que o deixes estar, pasar meus problemas, despixade con sanguinidade. Algo mordomo mandoulle poñer nunha pancarta unha frase do Che. Chaleco, bandeira, foto pa Instagram, e todo coqueto marchou pa Ferraz. E quilicuá. La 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 la. España vai fatal. La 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 la. Cayetano, onde vas? Esculpe a xente quería preguntar. Hai zona VIP ou servizo de bar. Son casas nove, está a refrescar unha barbaridade. Mire, señorito, voulle comentar. Eu son policía dos da Nacional. Estando aquí, voulle garantir que frío non vais pasar. O antidisturbios voulle escoller a perna, o brazo, a costela, tal vez. E se me permite recomendar traumatismo craneal. Algo mordomo mandoulle poñer nunha pancarta unha frase do Che. Chaleco, bandeira, foto pa Instagram, e todo coqueto marchou pa Ferraz. De quilicuá. La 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 la. España vai fatal. La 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 la. Cayetano, onde vas? Cayetano, onde vas? Cayetano, onde vas? Non me esperaba, Feijóo gañando as eleccións, non me esperaba, que ella puxera dura Vox, non me esperaba, unha amnistía Puigdemont, dar este ano non só pregón, non me esperaba, non troiou unhas eleccións, non me esperaba, un autobús que acelerón, non me esperaba, a rueda como conductor, nin a Rajoy correndo o seu carro, non me esperaba, domingo ter que ir a votar, non me esperaba, ese día venme fatal, non me esperaba, os mitins neste carnaval, ir disfrazado a mesa electoral, e cantamos todos xuntos, esperando eses puntos que nos deben a final, e mirar para o xurado, lai correiro degollado, a ver se nos queren máis. Non me esperaba disfrutar con vos con esta xornada, estar aquí 10 anos de cumpleanos, con vos corredor, veñas a ovación. Non me esperaba escoitar un bravo desta xornada, estar aquí 10 anos de cumpleanos, veñas a ovación, veñas a ovación.
pechar. Bueno, señoras, cada mochuelo o seu olivo. Xa vai sendo hora de ir pa casa, como dicía o Xabarín Club, pero facedeme o favor de pasar por caixa, porque xa nos coñecemos e aquí máis de unha non só vai apertada de faixa. Bueno, con isto queremos dicir hasta logo. Daros as gracias por vir, por esperar tanto tempo. Somos a Murga de Naveiro, este é o noso 10º aniversario. Non sei se lembrades de nós, somos os pregoneiros. E ben, máis que nada, imos cantar o noso himno, xa o cantamos todos os anos, cantámoslo no pregón, sabédelo de memoria e que saibades que cheira Antroido, baby. Vamos alá! Pasaron 12 meses, o corpo se estremece, xa chega Antroido a cidade. Letras, cancións, disfraces, somos murgueiros un pouco salvaxes, grazas a todos por estar. Chega Antroido, baby, como a Resende. Chega Antroido, baby, carnaval. É que unha murga esto, rise de todo con moito respeto, que cousa seria o carnaval. Isto non é serio. E se alguén se sinte ofendido, traballo feito, traballo cumprido, se te picas allos comerás. Chega Antroido, baby, como a Resende. Chega Antroido, baby, carnaval. Chega Antroido, baby, Como é? como a Resende. Chega Antroido, baby, carnaval. Chega Antroido, baby, como a Resende. Chega Antroido, baby, Moitas grazas! Boa noite! Escoitaseme, si. Fortes aplausos para a Murga do Naveiro! Primeiro vou posar. Bueno, xa está. Agora, esta canción quero dedicarlla ao novo concelleiro de Festas e de Cultura, Demetrio Gómez. Demetrio, co todo o meu cariño. Pero un momento, espera, Pablo, porque quero, para que mire ben a xente o meu baile, bueno, baile, que acendan as luces do escenario, porque vou baixar abaixo a cantala. Primeiro, vou na cantar un ratiño aquí, e despois abaixo. A ver, os fotógrafos están preparados?
É bonita a canción, Demetra, vai che encantar. Pacheco, José, as luces, os meus amigos. Son os produtores daqui do Pazo. Aí está. Bueno, estou... Deme, estás atento, Demetrio? Vale. Veña, Pablo, cando queiras. É forte, A xente ten que aplaudir. Dance or die. You're the one for me, I'm for her no more. Done with it is gonna run, I will walk it in. You're the one for me, I'm for her no more. Done with it is gonna run, I will walk it in. Carme foise xa pa Madrid. Ali está feliz, eu síntome tamén moi feliz. Agora deme está nas murgas, eu estou tan contenta así que non vou poder seguir así. Eu son tola co meu Demetrio, tola, son tola co meu Demetrio, tola, son tola co meu Demetrio, tola, son tola co meu Demetrio. Dios mío, él está por mí, e por el xa non, e concelleiro de festas vai me contratar, sempre a min. Él está por mí, e por el xa non, e concelleiro de festas vai me contratar, sempre a min. Eu sigo tranquila como unha pomba na ferraría, sei que de mexa está aquí nas burgas, el síntese moi feliz. Eu sigo tranquila como unha pomba na ferrería. El está por min e por ela xa non. Sí, arriba Pontevedra, Tulemón. Son tola co meu Demetrio, tola, son tola co meu Demetrio, tola, son tola co meu Demetrio, tola, son tola co meu Demetrio. Dios mío, vou a ver se quito bailar. Sola. Ahí voy. Él está por mí, e por el xa non, e concelleiro de festas a venme contratar. Sempre a mí veña Demetrio, arriba. Son tola con... Aquí, non ti. Pero baila como si fóramos Piqué e Shakira así. Tola, son tola con meu Demetrio, tola, son tola así. Dios mío! Fortes aplausos para Demetrio. Grazas, Demetrio, que majo é majo, Mira, estás cansado? É majo. Que? Xa se levantou, non vos pasedes tampouco, Se levanta por min, a que sí? Mira, vasme contratar sempre a tope, non? Nas festas, 3 actuacións nas festas, 6 no Nadal, a que sí? Eu vou cantar en todos os idiomas, vas quedar parvo este ano. Sí, non? Sí, se vai quedar así. Fariña! Fariña. Pensei que quería fariña. Fariña? Que susto. Non está... Bueno, voume calar, porque senón... Fariña, a ver, ven, levántate entón tamén. Soy loca con meu mano, loca. Ai, mira, baila tamén. Pero a ver, pero sexy como Demetrio, non así. Eu teño que poñer así, a ver. Mete barriga, así. Beatriz, ti no, porque ti eres chica. Bueno, da igual. Ven, queres tamén? Sí, muller, sube. Pilar. Ti no, ti mañá dasme o Goya. O mércores dasme o Goya, non, Óscar. Acórdate, o ano pasado me dicísme o Goya. Eu non teño un Goya porque non quero, cuidado. Será que sí, Demetrio?
Calloche ben, non? Sí, que riquiño é máis majo, sí, é majo, Bueno, a ver, como teño que facer tempo, como sempre, vou presentar aos meus amigos que viñeron expresamente dende Donosti. Non é... Sí, ríete, señora. A miña querida, Marta é galega. Marta, Candea, que é galego donostiarra, e o meu amigo Sigor, que é donostiarra total. Un forte aplauso para eles, que veñen, Cuidado, Es que ricasco. Como... Ves como falo euskera tamén, Demetrio? Aquí está, xa whatsappeando con Ángeles, que lle estás a dicir? Vai, senón que non se poñe celosa, que maja tamén, Mi madriña, cando che mire mañana nos periódicos comigo bailando Shakira, vai flipar. Mira, que guapa estás, hoxe ves... Bueno, ti sempre ves disfrazada. Que? De cociñar. Bueno, vou seguir saudando a xente, a ver. Joaquín, fixéchesme de Shakira? Así de espalda. Faime unha de espalda, así, que teño que ter o book. A ver, así, que se mire, así. Así, como fai ela, coa melena así para arriba. E co cu para aí. Bueno, vou seguir saudando, a ver se atopo alguén. Vou subir ata arriba. Hola, Ai, non, xa sei que vou facer. Señora, señores, atendede ben. Sabedes a quen vou saudar agora? Es que lle dixen que ia saudalo na segunda canción. Ai, espera. Sí, espera, vou pa ali. Non, pero primeiro... tendes que facer a canción esta da Coca-Cola, todos así. Tan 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 tan. Tan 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 tan. A ver, unha. Eu vou chegarme así en plan Shakira a alguén e desflipar. Señora, vai flipar porque está cachas. A ver, unha, dúas e tres. Tan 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 tan. Tan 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 tan. Aí vai Manuel tan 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 tan. Voulle tocar os brazos. Tan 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 tan. Primeiro os brazos. Mirade. Mirade que calidade de músculos. Mirade que espalda. Nin grasa. Ninguna grasa, mirade, Bueno, non sigo. Mirade que pernas, Cuidado. Mira, es que está con... mi madre. Ti que eras? De Carril, non? Eu que sei, non me acorda. De onde eras ti? De Vilanova. En Vilanova hai calidade, Sí. Un aplauso para Manuel, Non miro a Tania, por aquí. Que tal o estades pasando? Vou arriba que me chaman. A ver, mentras se prepara outra murga. A ver, que me queríades por aí? Que? Pero espera de última saída. Como te chamas? José. Bueno, non, voulle cantar igual. Espera. Pero entón poñome arriba no escenario, José. Sí, mellor, voume poñer arriba. Así saúdo outra vez a Demetrio, que me trae loca. Sí, moi riquiño. Manuel, vou cantar agora cumpleaños feliz e agora enfócame ben. Pilar, vou subir a ver se non mallo. Vou por aquí, sí. Unha vez casi mallo. Menos mal que estaba Pilar, sempre me axuda, que sí. Aí vou. A ver, agora vou cantarlle a José e que Demetrio, mira, eu sempre canto a xente que está de cumpleanos hoxe. Entón, a ver. Podedes apagar as luces, que queda máis bonito. Sí, se ríen, non dixe ninguna gracia ainda. Aí vou, José, vas flipar. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. José. Happy birthday to you. Merci. Es que ricasco. Grazas. Thank you. Estás flipando, Demetrio está whatsappeando con Ángeles. Por suposto, di. Bueno, aínda non acabaron. Entón agora, como tamén, é que necesito tamén cantar outro cumpleanos feliz. O ia cantar antes, o que pasa que vou non cantar hoxe. Que vos parece? Agora, vos parece? A meu amigo Jesús, que vive en Madrid, en Sevilla, la Nueva.
Está de cumpleanos hoxe, a ver, pero tendes que facer así. Ai, cos mecheiros estaría genial. Así. Sí, non se pode. Non se fuma, pero se pode. Ah, cos mecheiros non, mi madre, que quedei no paleolítico. Que muller cos móviles. Estou fatal. Estou perdida. Claro que sí, cos mecheiros. Eu que sei, quedei naqueles conciertos en Tom Jones e quedei ali. Sex bomb, sex bomb. Ben, a ver, Jesús, vai por ti, que che prometín. 1, 2 e 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. Jesús. Happy birthday to you. Moitas grazas. Ai, que non o facemos todo, Todo. Mira, Pacheco, volve a encender a luz que estes non van desta. Teño que baixar outra vez. Baixo. Sí, están probando o sonido. Xa sei cosa. Paco, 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 de mi Paco, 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 Paco. Demetria, mira, está Paco. Xa está, Pacheco. Non. Paco, que de a túa vida? Que guapo estás, non pasa un ano por ti. Estás ben, mira, que chicas máis guapas tes a tu lado. As chicas de aquí do Pazo. Sí, estás cada día estás máis guapo. Sí, por non falar de que aquí... Sí, a mí o rubio quédame genial, verdad? Sí, quédame perfecto. Ti que pensas, Kaki, que me tiña ou que non? Pero sí, pero, bueno, eu que sei. Mi madreña. Iso que traio cancións a tope, Pero cuidado. Ah, por certo. A ver, Loli, senta. Teño... Ai, a ver estes chicos, os conserjes, a ver se están cachas como Manuel. Escapan. Escapa. Ui, hai cola. E non podes pasar. Ai, pobres, están aí. É que hai sol out. Aquí sí. A ver, por onde estaba? Ah, sí. Este ano... Ai, o chico do diario, que está tamén bastante ben. Javier, hola Tania. Ai, marcha, marcha. Javier, Mónica, ben, ti tamén. É que o mércores teño unha canción dedicada aos meus queridos fotógrafos e fotógrafas de Pontevedra. Mónica non vai a estar, pero vai a escoitarme pola tele, que sí, Mónica? Pero ti estate atenta. Mónica é de Pontevedra Viva e fai unhas fotos espectaculares. Ai, fotos espectaculares, que sí? E Javier marchou. Sí, marchou. Bueno, a ver, como iba dicindo... Ai, Manuel me sigue coa cámara. A ver, vou facer como se estivera no pasarela Cibeles, porque eu non estou na pasarela Cibeles porque non quero. Bueno, agora vou facer publicidade. Sí, a ver, señoras, pasen, pasen. A ver, pobriñas, claro. Hai algúns gocos, sí, vacíos. A ver, xa está, Pacheco. Bueno, despois fágome publicidade porque me ven o pelo a canción seguinte para facer publicidade. Do meu conto, a galiña pipiola José. Non pasa un año por ti, verdad? Sí, porque escribín un conto, Demetrio, a galiña Pipi, non sabes? E agora vou escribir a pirata Lola. Si, representeino por moitas cidades, Donosti, Bilbao, Málaga, Pontevedra, por suposto, Barcelona, por moitas. Entón agora xa está. Vale, a ver, que pasen despaciños os que están fora, non se vayan a caer, non. Bueno, agora Antón, esta murga que ven do Grove, e ten moi boa pinta, chámanse os Barallocas. Magia se dá e o entroido florece, onde escoitas falar de forma peculiar o seseo real
e que viñeron nos chamar pa poder arranxar o que ayuntamiento fai mal. Non hubo que pensar, non nos fixo dudar, porque o Grove é o sitio ideal. Alfombra de Alibaba é un sitio especial rodeado de mar, 3 desexos vamos vos dar. A lámpara non vai que hostia ocurrirá, ni frotando se arreglará. Pois patrón dentro está calado como un can dende a noite electoral. Os xenios aquí está, xa te podes sentar, ponte a observar, vamos che mostrar maxia do carnaval. Os xenios aquí está, 4 aula na mar, non vai a despensar que isto iba a acabar, non nos detendrá. Hola, somos os barallocas do Grove. Bueno, los barallocas del Grove, mejor, así me entendéis mejor. Vamos a echar unos temas sobre la crítica, sobre o Grove, home, sobre o Cóstamo Grove. castellano, Son gallego falantes. Bueno, sobre uns personajes que temos no pueblo. Que non son poucos. Son uns cuantos, a verdad. Política local, un pouco de política de España. Nada, espero que vos guste. Non vou darvos moita chapa aquí co micro, pero son máis de actuar que de falar, entonces xa se nota. Vamos a intentar facelo ben. Moitas gracias. O Partido Galeguista pensou que iba a arrasar, chamaron Bebo para axudarlles a triunfar. Con esa gorra, esa labia, pensou que eran as comparsas, e a de todos alababa e polos audios criticaba, fixo as maletas pa Barcelona, menuda hostia. O debate que fixeron, eso foi digno de ver. Pablo Leiva non lle tiña moito medo a Totoé. O debate parecía unha cita de Fields Days, pero falta Freddy Bea pa que fora a crecer a creme tamén Miguel, xunto coa Meca, menuda cañeira. O alumbrado da 14 era unha maravilla, pero os chinos non sabían se era de noite ou de día. Os muñecos non tiñan a cabeza os 2 días. Quen vigila, o jefe vivo coas rosquillas. Rueda preocupouse moito por financiar a campaña. O que tiña que facer era ir limpando a playa. Orgullosos desa xente, toda ela voluntaria. O noso primer desexo vai ser largar esa mafia, non os botedes. Son carroñeras, esas jaibotas. Bota xente a calle, a Tulo non hai que o entenda. Veña recortes eres, de que vive esa xente. Que pena
pena, mira que pena. Alaban familias enteiras. Quen pudera, dar traballo na ciradella. De coña, para que prometes tanto si no vas cumplir. Merda, sigue subindo esa deuda, vou currar hasta os 80 para non ter pensión. Terco, pero mira que eres terco, vos de firmar amnistía para sobrevivir. E mira, todos a ver son de dereitas ou son de izquierdas. Que lío, ahora as tornas están cambiando, hasta o rei é republicano. En Arabia que lle preguntas por alguén e vaiche dicir quen é. Dis que se chama Akinator, veu montado en dromedario, imos deixarnos con el. Pensa un pouco e verás que o vou acertar. Son un genio, teño donde adiviñar. Pensa un pouco e verás que o vou acertar. Ti no que pensas é un home que está no pleno, está enfocado para ser algo polo pueblo. Ten San Vicente como a un estercolero, lo que fala ser o alcalde Cotovelo. El dá o discurso día dos Reyes Magos, está falando hasta abrir os regalos, hasta que o negro teña o ventón quitado. Estou falando dun de bigote blanco. ¿Quiénes serán esos tres que están todo o día a vernos con litronas a escachar? Sempre están bebendo, a mangueira hai que sacar pa limpar o rejo. Nin coa magia do sultán vai desinfectar, solo lles falta montar unha tienda de campaña, pois cos bancos que hai ali eles xa teñen cama. Non fai falta adiviñar, teño as cousas claras, entre os tres van a sacar novo concejal. Rapaz, o debate hai que telo preparado. Ai mima, o dato xa un tema moi complicado. Queres vir gobernar e cos amigos ao lado, pero ti nin bajando conseguín un escaño. A votar pola vosa culpa non dou janado. Mira ti, o
un cuxón xo ten Enrique grabado. Ata aquí, o Akinator tamén é palanquín. Xa é o fin, Parabia ten que ir. Que movida ali no marisco, nunca se vira un pulpo igual. Diz que estaba carjo do sonido e o pulpeiro foi no pescar. Os turistas todos flipando, desean el escacho ejemplar. O cámara foi separalos e acabou uno de masa. Foi unha cousa moi extraña o que aconteceu coa carpa. Tuveron que ir ao bar pa poder mirar a xojada. Eu non sei por que fai falta, si a puja está zanada, e por culpa dun centavo as contas non lle dan cuadrado, non lle cuadran o cuñado. Si na carpa non ligabas, eso te lo que irá a ver. Porque no punto de encontro reflejábanse a tres. Ali había moito genio e non me polo turbar. Pasean o truco de magia, sinte o dedo e miras mans. Hai un concierto cada día e casi ningún servía. Para o anos barallocas vamos, sin cobrar nin chica. Non fai falta gastar tanto, pajalle os empleados, traballando 13 horas pero con sueldos de 4. Andan todos puteados. Casi en palma coas campanadas, salín en fin de ano co traxe da comparsa. Na porta do marino subastabanse entradas, nin que foran sentolas, bater que ir tan caras. Menudo Cristo coas obras hai montado, rompen as cousas e non as dan arreglado. Mira terra de Porto que debe haber dineros, o coche pa arriba, pa baixo, po centro e me vuelo. Dime si che gusta o suso de crema ou que a napolitana este ben chea. O café con leite ten cuidado, que igual che sabe dulce ou salado. Mais un desexo foi che un milagro, que o Obregón saque algo de aí abaixo. Por moito que o abones non dá sembrado, ese vientre tuvo que ser alquilado. Eu fun a lonja a coller pa caldeirada, estaba Nardo a gravar para un programa. Mira esa lubina e algo cativeira, botalle patatas que cena a familia enteira. Ganaron o mundial e deso nadie dixo nada, e o calvo de Brases casi acaba na lama. Na prensa declaraba una guapa, un piquito, na figueira do Meco ainda temos un sitio. Mira pai, o mundo está en guerra, vaise todo a merda por pedazos de terra. Mira pai, a toda esa xentiña que marcha da súa casa escapan da batalla. Na pocana que vivimos
maten xente inocente por manter o seu poder. O penúltimo desexo, ojalá se cumpla xa, vai ser darlle unha casa a quen perdeu o seu fogar. Mira, pai, como suben as telas, tamén a costurera, máis a goma eva. Queren facer un concurso excelente, non o fajas por nós, fai no pola xente. Esto non se fai por cartos, esto faise por pasión, pero nadie subiría sin premio de consolación. O carnaval está empezando, así que sal a disfrutar, que o último desexo é volvervos a cantar. Estos genios xa marchamos, pero non vos preocupad, os barallocas volveremos, non deixaremos de actuar. Estos genios xa marchamos, pero non vos preocupad, os barallocas volveremos, non deixaremos de actuar. La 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 la. Vémonos de bar en bar. Hay un camarero por ahí, por favor. ¿Aló? ¡Camarero! ¿Qué? ¡Camarero! ¿Qué? ¡Camarero! ¿Qué? ¿Un quinto de vara? ¿Un quinto de vara? Para yo caso, para yo caso, para yo caso, para yo caseo. Hay que subir al equipo. Hola, se para yo cae, o mellor que hai. Ole, hola, se para yo cae, o mellor que hai. Fortes aplausos para as barallocas. Estades todos ben, non? O estades pasando ben, verdad? Bueno, antes cando ia a explicar a miña aventura deste ano, é que por primeira vez editei un conto infantil e para mí é unha pasada porque levo moitísimos anos actuando cos nenos e coas nenas e a galiña Pipi. Entón estiven en moitísimos lugares. Estiven en Barcelona, na Feria del Libro en Sant Jordi en Barcelona, na Feria del Libro de Madrid, en Málaga, en Donosti, en Bilbao. E hoxe estou un poquinho emocionada porque veñen dende Donosti e os meus amigos Igor, Marta e Candea, que vai a ser a miña sustituta cando eu me jubile das murgas, a que si Candea. Despois baixo. Entón, quería dedicar esta canción a ese pobo tan bonito, a esa cidade tan bonita que é Donosti, tamén a Bilbao, ese país tan bonito que é o País Vasco. Sí, con todo o meu cariño. Grazas. A ver se me sabe ben, eu creo que sí, Pero bueno, con todo o meu cariño, os meus amigos, Marta, Sigor e Candea, e o meu chico Miguel, que é tamén dali, de Donostia. Así, con todo o meu amor, cando queras, Pablo. Dalle caña porque si non pérdome. Vengo aquí bajo el vestido, bien escondiditos tus muchos malditos. Mariposas que al alba de regreso a casa se venían conmigo.
Yo tengo aquí bajo la cama cada madrugada que la decidimos. Tengo tantas cosas y ninguna está en su sitio. Tengo aquí bajo mi cama cada madrugada que la decidimos. Dice más de 1000 palabras y yo le contesto que también te amaba. Yo tengo abierta la ventana porque así se escapa el tiempo sin verte. Tengo tantas cosas, tengo todas en mi mente. Después de ti entendí que el tiempo no hace amigos, que corto fue el amor y que largo el olvido. Seré tu luz, seré un disfraz, una farola que se enciende al pasar. Cualquier mariposa, la estrella polar que viene sola y muy solita se va. Seré el sabor de un beso muy lurgul, de un presentimiento, sé que todo irá bien. Seré inmortal porque yo soy tu destino. Tengo aquí bajo mi almohada tu fotografía frente a Santa Clara. Dice más de 1000 palabras y yo le contesto que también te amaba. Yo tengo abierta la ventana porque así se escapa el tiempo sin verte. Tengo tantas cosas, tengo todas en mi mente. Después de ti entendí que el tiempo se hace amigos, que corto fue el amor y que largo el olvido. Seré tu luz, seré un disfraz, una farola que se enciende al pasar. Cualquier mariposa, la estrella polar que viene sola y solita se va. Seré el sabor de un beso en la concha, un viejo proverbio sobre cómo olvidar. Seré inmortal, seré ese lunar que adorne tu piel, una paloma cerca de donde estés. Cualquier mariposa, la estrella polar, un golpe de suerte, el zurito de las 3. Seré la voz que anuncie en el tren, el sentimiento de que todo irá bien. Y es por el tango night, y es por el tango night, y es por el tango night. Ture pa tu ay, se destaleco. Lo siento, Sigor. Shalala, shalala, mushu, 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 bat. Maite zaitut, eskerrik asko. Gora Donosti, Bilbao, Bilbo, Vitoria. Eskerrik asko. Grazas. Bueno, máis ou menos, non, Figur? Zure patua naizelako. Yo soy tu destino. Vale, lo voy a decir para... Es así. Seré inmortal... A ver, voy a hacerlo bien. Puedo hacerlo bien. Seré inmortal. Y ezkorra... Naiz... Pero vou baixar que teño un profesor de euskera particular. Pacheco! Encende a luz, porque ademais vou a presentar a miña sucesora. Ai, Pablo, acordaste que hoxe na proba de sonido dixente si podías compoñer unha canción agora? Agora non. Quero dicir, agora sí, pero non en este momento. Pilar, agora sí. Kaki. Ayuda a Naomi Campbell. Espera. Agarda, agarda. Pablo, tes a canción localizada? Sí, a ten. A ver. Sigor,
¿Cómo se di? Besar, o sea, un beso de corazón es besar cada bat. Estoy en euskera, que te estás flipando, Manuel. ¿Cómo? Mushu, pero abrazo de corazón. Besar cada bat. Piote. Vale, Candea, ven para aquí. Esta é a miña sucesora. Demetrio. E de Guitiriz Donosti. Es la niña de mis ojos. Sube aquí, Candea. Pablo, vouche dedicar unha canción. Ti sabes bailar? Sí, bailas. Presentaches desde un casting e todo. E colleronte. Que guapa ves. Pablo, vai. Esta é a miña sucesora do Entroido. Cando a mí xa me queda pouco. 4 telediarios. Entón... Sí, no, sí, vos reído. Aquí sí, Cervi, mira, Cervi de así. Cervi non, Urco. Va, Candea, miña sucesora, vai. Dalle caña. Dúas. El corazón. Que te cambian con un beso y te pone a volar. Mi pedazo de sol, la niña de mis ojos, tiene una colección de corazones rotos. Mi pedazo de sol, la niña de mis ojos, la que baila reggaetón con tacones rojos y me pone a volar, la que me hace. Es que a miña debilidade, Candea, de Guitiriz Donosti. Veñen dende San Sebastián, a verme. Grazas, Candea, a miña sucesora. Ben, corazón. Demetrio, a miña sucesora, Bueno, basta, poucos, A mí parece que no, pero os anos van pasando, verdad, Candea? Os anos van pasando. Supongo, Dios. Que elegancia púseme para cantar. Aquí sí. Cantei en euskera. Demetrio, estás flipando. Por que canto? Espera, pero mércores teño máis idiomas aínda. Sí, sí. Pois sí, vas flipar, lista. Falta o catalán. Ti espera, que vas flipar. Ti espera. Agarda o mércores, que vas quedar así. Ti vas flipar. Sigor, levántate. Aquí está o meu profesor particular está casado, para todas as de Paste Ponte. Levántate, Sigor. O meu profesor de euskera. Fortes aplausos. Es que ricasco. Estaba todo o día dicindo, como se diz? Porque, sabes, Sigor, o primeiro ia cantar eres tú. Por eso, sabes, che dicía, eres tú, pero a nota, a de do, costaba. E dixen que non. Por eso che dicía, e como se dice? Su será. Su será. Que pasada. Eu non teño en Goya porque non quero. Non traballo na televisión española porque non quero tampouco. Bueno, vou saudar por aquí para a xente. Bueno, iso, a galiña... Mónica, faime unha foto así con este vestido. Claro, a ver, pero que non se mira o micro, posando. Como el, que se me mira a espalda, como el Zapataki. Vale. A ver, por este lado non fun. Do libro, é verdade, o conto. A ver, Ai, vou outra vez o cachas. Do libro xa o conto despois. Que tal, Manuel? Como me está sacando? Que guapísimo, é unha pasada. É de Vilanova, de Cerveira non, de Arousa. O conto, sí. É a galiña Pipi. Entón a galiña... Por que grito tanto se teño un micro? Ese é un defecto que tengo. E a galiña Pipi era unha galiña que existe realmente. Que ela tiña un sono. Sí, señora, está flipando con... Entón o sono da galiña non lle podo dicir. Porque o conto está á venta. Vale 15 euros. Pode comprarlo por internet ou eu, por unha servidora tamén. Entón, mañá me compran, vale. Entón, fun, xa che digo, fun por Euskadi, por Málaga, por Cataluña, vi a outra Pilar. Faltache en catalán, o mércores vai flipar. Vai me dar o M por cantar. Bueno, eu sigo facendo. Grazas, Pablo. Quero un aplauso para Pablo, José e Ainhoa, que son os técnicos de sonido.
Máis forte o aplauso. Home. Que riquiños. E para José Pacheco, que son os meus produtores e road manager. Non ten firmado contrato aínda, José, pero quere ser o... Ai, vou baixar como unha estrela, como Lina Morgan na latina. Va, unha. A ver, quero palmas. Terén, terén, terén. Ui, cuidado. Terén, terén, terén. Terén, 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 terén. Pero para que digo tirín, tirín, se se cantar a canción? A ver... Agradecida y emocionada. Manuel, ¿estás dando a máquina? Espera. ¡Ay, mi amiga! ¡Ven aquí! ¡Marcha! ¡Shh! ¡Ven aquí, mujer! ¡Qué guapa está con Rabachol! El Rabachol... Na, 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 y no... ¿Cómo te llamabas? No me acuerdo. Esme, qué guapa estás, Esme. Quero te mogollón. Ai, vou. Como era? Onde que estabas? Bueno, pois ahora esperas que vou baixar coas escaleiras. José, mira, cando veñas comigo para Madrid eres que eres o road manager. Mira como baixo as escaleras como Lina Morgan. Ya reconozco al caballero que manda flores y no sé quién es. Y al estudiante dicharachero que es un Don Juan en busca de su Inés. Al señor que con su esposa Carmen, mi amiga. ¡Qué talento, verdad! Hola, ¿qué tal? Bueno, despois a canto, porque xa me está... Mira, mira, xa están todos aí gruñendo. Jesús, parece un nenito gruñón. Vou por aí para adelantar. Paco, ¿qué tal? Estabas de pé mirándome as pernas. Son pernas boas, porque eu fui un campeón na promesa de marcha atlética, na ginástica. Así que vou mandar un saúdo a miña entrenadora personal, Bisi. Bisi, quérote. Ala, mandei, Estos son pernas. Sí, Kaki. A ver. Así. Pero doulle a espalda a Demetrio. Ai, non está... Él está con... A ver, entón pa ali. Sí, a ver. Xa vou! Que prisas. Bueno, eu teño que ter mi tempo, que unha estrella como tú non está para tipos como yo. Oi, cuidado, Kaki. E se tiene que ir ao viaje. Eres quen que... Agora, con todos vos, os do Val de Lérez, ¡aplausos! Preocupada do que facemos na murga, anda moi soliviantada. Din que somos uns granujas, nos viñamos doutra cousa. Xa tiñamos moi madura, pero deronos a idea, e agora somos marujas. Somos das balconeiras, e vimos a criticarte. Falamos do que sabemos, e se non sabemos, pois tamén falamos. Somos as balconeiras, e vimos a criticarte. Falamos do que sabemos, e se non sabemos, pois tamén falamos. Oi, mira Celestina, por aí ven a veciña esa que quedou preñada. Eu non quero criticarla, Dios me libre, non son mala, pero mira aquí que pasa. Anda sempre de parranda e cando trae o mozo a casa na parede escoito eu o racatanga. Non me podo parar moito, teño a bota no lume, non me gustan as lentejas moi pasadas. Hai na cona que xa cheiran a queimada. E agora que vou facer? Non vale para nada, frito unha xuva, requento un pouco caldo, algo habrá que comer. E agora que ti que tes, que teño moita fame, date calado, non me tires do xeño, non fai máis que joder. Agora tanto me ten, xa quedo aquí falando, come o que queiras, a ver si atrajanta, non te quero ni ver. Hecho que hai, o que hai, o que hai, ai, ai. Hecho que hai, o que hai, ai, ai.
hecho que hay, oh que hay, oh que hay, ay, ay, hecho que hay, oh que hay, ay, ay. Mira fina quen vai coado terceiro. Parece que che van moi arrimados. Non lle vexo a cara, pero de corpo está ben. De pouco pelo, todo non se pode ter. E quen será, quen será, quen será? O que sexa ande ser tal para cual. Sempre se xunta a fame coa gana de comer. Ela me igual, eu non me quero meter. E quen será, quen será, quen será? O que sexa ande ser tal para cual. Sempre se xuntan a fame coas ganas de comer. Ela me igual, eu non me quero meter. Non, non son unha persoa indiscreta. Non ando a ver a vida dos demais. Non, de quen será aquela bicicleta que leva todo o día onde o portal. Non, eu non pregunto a mí me digas cousas. Para as cotillas eu teño un imán. Non, pode decirme todo o que queiras. Prométoche que non o vou contar. E este é o meu balcón, oh, oh, oh. Ten boa ubicación, oh, oh, oh. Controlo o que pasou, oh, oh, oh. Quen entra e quen marchou, oh, oh, oh. Tamén tomo fresco e o sol. Vigilo quen entra no Freud e o que comprou. A presidenta da comunidade quere guerra porque mandounos unha circular diciendo que esto era unha feira. Mas lle valía meterse no seu que te leía, porque eu se abra a boca logo vai subir o pan. Pero eu como son discreta non falo dela, non digo nada. De que anda co frutero, gustalle a fruta e moito máis. Libertad para falar de ti e dos demais. Somos necesarias na vida. Eu quero libertad para cotillear. Xuroche que sempre eu digo a verdad. Libertad para falar de ti e dos demais. Somos necesarias na vida. Eu quero libertad para cotillear. Xuroche que sempre eu digo a verdad. ¡Vámonos arriba, rapaces! ¡Vámonos! Hai xente que me pregunta se pasou o do butano, se non veu inda o carteiro, se mirei a tal fulano. Eu con cara interesante, con paciencia lles contesto, deixo pasar un momento e logo lle fago un traxe. Somos as balconeiras que vimos a criticarte. Falamos lo que sabemos, e se non sabemos, pois tamén falamos. Somos as balconeiras que vimos para alegrarte. Estamos sempre de Delia. Que viva o Entroido de Pontevedra. Hola, Pilar. Sabes que xa venderon o piso do lado? ¡Oli, veciñas! Hola, como te chamas? De onde ves? É de quen ves sendo? Ai, estás casada. Oy, a ver. Cuenta Oli, cositas. mira, yo me llamo Toñi, ¿vale? Y soy del norte, aunque ustedes no lo parezcáis, ¿vale? No lo entendáis.
pero soy de Ceuta, claro, del norte de África. ¡Uy, uy, uy! Uy, y mi marido, mi marido, mira, se levanta muy temprano, se va al taller, no se droga, no bebe, no fuma. ¡Qué maravilla! ¡Ay, qué bien! Digo, a ver si sigue así cuando salga de la cárcel. De verdad. Y bueno, como me compré el pisito nuevo aquí en Pontevedra, necesito unas cositas para comprar para la casa. ¿Aquí hay mercado? Eu quero comprar barato, pero non sei onde ir. Quero brajas a 3 euros e pañuelos de cachemir. Donde cona está, que non a podo atopar. E onde está a feira, xa fun pola Alameda. Baixei outro día, entre o mercado máis da ría. Ali non mirei nada, total que non estaba. Veña todos para arriba, para Alameda, para arriba. Veña todos para abaixo, para o mercado, para abaixo. Veña todos para arriba, para Alameda, para arriba. Veña todos para abaixo, para o mercado, para abaixo. E fixen último intento e crucei a ponte pra cá. Estaba no mesmo sitio, Lores quereos putear. Os dos oes se clavaban, que les tiñan o control, que mandaban máis que Lores, pero ele moi cabezón. Todos a chupar, aquí non manda ninguén máis. Todos para o recinto, que Lores saca o cinto. Eu non quero criticarte, Lores, digo xa verdade, pero a mellor feira sería arriba na Alameda. Eu non quero criticarte, Lores, digo xa verdade, pero a mellor feira sería arriba na Alameda. Eu non digo nada máis. Como non se vai dicir nada máis? Hai moito máis que dicir aquí en Pontevedra, re Dios. A ver, sobre todo a sanidade, bendita sanidade. Eu ando ben chemaliña hasta hai pouco, pero bastante pouco, como hasta onte, ou hai 5 minutos, máis ou menos. E andome de hospital en hospital. E chegaba ali, e que che daban? Apacitorio. Ibas a outro centro médico, apacitorio. E ibas alá abaixo, e tamén che daban outro apacitorio. É que che dicían todos, meteos no cu. Me cago na nai que eu daba a todos, Tres hospitais hai na vila, provincial, Montecelo e Quirón. E si tes que ir a algún deles, vai tener rezando a Dios. Tres hospitais hai na vila, provincial, Montecelo e Quirón. Da Parda xa non falamos, non che quitan ni unha tos. O que vaya ao Quirón, que se cuide, que se cuide. Ojalá teña sorte e non o atenda Rafa Domínguez. Se vas ao provincial, leva casco por si acaso. Cuida ben da cabeza, porque estás caendo a cachos. Se vas a Montecelo, é mellor xa morrer de infarto. Porque si botas tempo, o ate de parking, jode os cartos. ¡Arriba la O que vaya ao Quirón, que se cuide, que se cuide. Ojalá teña sorte, que non o atenda Rafa Domínguez. O que vaya ao Quirón, que se cuide, que se cuide.
Ai, Eugenio, viches que outros días salí na televisión? Xa sei, Xa sei, deixa falar os demais, me cago no Dios que non dou. Viche, cando saliu ti dicías que era un lanzagranadas, sei cuáles granadas, eran bazocas. E na televisión saliu bazocas, que lo sepa todo o mundo. Xa sei. Pero bueno, Maribel, eu penso que viñeron a facer un reportaje teu para o National Geographic, Home, claro. Aquí onde ti me ves podo parecerche que son moi sosa. Cando vai chegando a noite, poñome moi cariñosa. Na hora de ir pra cama, fajolle así a este mamelón. Pasa, Eugenio! Vos de facer un home aquí na cama, máis no balcón. Voulle facer de todo, xogar ao teto e ao trompicallo, a postura da Violeta e o salto do armario. Unha cousa só lle pido e é que me faga unha porcallada. Faime a postura do peixe da media volta e nada. Cando pasan no barrio sempre me sacan na televisión, porque sei no todo, porque son moi fina, porque eres un bicho en peligro de extinción. A familia real non está pasando o mellor momento. Leticia anda nas revistas e as peripecias do abuelo. Estánse todos temblando na maioría de Leonor. E a última esperanza do seu papá, te lo digo yo. Sei que xa fixo a mil e xurou bandeiras xa licenciada, pero as últimas noticias son que de traballo nada. Ten unha xenda apretada e cos militares anda bastante. Según Puente da Zarzuela, prepárase para comandante. Cando pasa no barrio, sempre me sacan na televisión, porque sei no todo, porque son moi fina, porque eres un bicho en peligro de extinción. ¡Arriba! Ois, Eugenio, ti pensas que eu estou gorda? A ver, Maribel, xa estou cá farto de escuchar todos os días a mesma conversación. A ver, a mí pareceme que tes un corpo bastante común. Pero común como? Como un camión. Non uso tangas desde fai moitos anos. O cordelito facía moito daño, era imposible, andaba como un pato, tira que tira, e así pasaba o rato. E libereime da moda e dos lazos, non son esclava do que digan os machos, pouco me importa, levan todo apretado, este é o futuro, compreinas no mercado, leva unha branca e veras, as cocheiras cubridas, como dalle ante para atrás, iso sí que recicla, dalle a volta do revés, non se verán os frenazos, ter as brazas novas, por lo menos prometo. Chamo María, queres facer tapeses, enseñar cousas para gozar de placer, moitos xoguetes, deses que son de meter, non pintar cousa, por fin me sinto muller, provei anillos, gastelle todas pilas, o satisfalle, menuda cosa amiga, xa nin che conto, lo de las bolas chinas, este outro mundo, podemos res tranquila, con lubricante verás, quitan o cheiro do mar, a fantasía sexual, facelo con corte
Johan xa non ten máis que buscar. Aquí está Demetrio en medio, non está nada mal. Cheira fatal, cando entro no baño despois do meu home me cheira fatal. Parece a celulosa, non sei o que come, me cheira fatal. Ademais se recrea deixando derrapes, se cheira fatal, cheira fatal. Cheira fatal, e por máis que lle digo que cuide o intestino, me cheira fatal. Non hai bicho viviente que poda durar lo que asco me dá. Como siga cajando así de esta forma vou me separar, cheira fatal. Doulle co ambientador, tinta cheira peor. Este cheiro non se vai con a que o botou. Doulle co ambientador, tinta cheira peor. Este cheiro non se vai, quererme matar. Cheira fatal, cando estamos na cama tapados coas plumas, me cheira fatal. O cabrón bota un pelo e espera un momento, me cheira fatal. Cando estou despistada, levanta a manta, bomba nuclear, cheira fatal. Cheira fatal, cando saca os zapatos despois do traballo, me cheira fatal. Ese olor penetrante no illo sin aguante, me cheira fatal. Chámame exagerada que non cheira nada, que huevo chaval, cheira fatal. Doulle co ambientador, tinta cheira peor. Este cheiro non se vai con a que o botou. Doulle co ambientador, tinta cheira peor. Este cheiro non se vai, quererme matar. Cheira fatal. A ver, Finita, sal do balcón e métete pa dentro, Que tes que fregar os platos, Finita. Veña, entra pa dentro. Lavas ti, que eres un machista de mierda. Que machista, Finita? Pero non ves con te freguei no seu. Mala chispa te coma, ainda por encima de machista, eres un roñoso e rencoroso. A ver, Finita, ti mires ben pa min. Eu non estou feito, chavale. Eu collo a porta, marcho e que mande sobrar por aí adiante. Non teño que estar aquí. Vaite. Podes marchar con quen queiras, ay, ay, ojalá no me caera esa breva, ay, ay, ojalá, porque levo toda a vida, estoy sin vivir, e por moito que me empeñe non fago bo de ti. Podes facer as maletas, ay, ay, ojalá, pero se sales non entras, ay, ay, ojalá, a ver se atopas que te vaya a querer, pero tú te lo pierdes, saca en monta muller. Onte marchou, pero volveu cunha trompaza criminal, coa camisa e o pantalón manchados, de vomitar como deixou a casa entrar. Inda falou, Inda tiña máis que decir. non lle entendí ni unha palabra ao marajá. Eu collino polo peito e dixen, vai te lavar, nai naná, vai te lavar. Será cabrón, cando tiña rematado de fregar, dous tres pasos hacia o baño e unha hostia e mallou, e ao baño non chegou. Tivemos unha derrama aquí,
Bueno, moi boas noites, ahora sí que sí, somos os do Valdo Lérez, encantadísimas e encantadísimos de estar aquí con ustedes. Non vamos falar de política galega, sí que vamos falar de política galega, pero a ritmo dunha cumbia que nos vai tocar aquí o amigo Mira, a cumbia, Fermín. unha delas rompeu aguas, mira pa aí. Venga, contar. Da política galega quixera contarvos algo porque estamos en campaña, non imos pasar de largo as primeiras sin Feijóo, sin que casi non me acordo, en Madrid se capinchou e non ten a rueda de reposto. Alfonso Rueda na moto, Gómez Besteiro e bo mozo, Ana Pontón fala moito e a Marta Lois non a conozo. Pois este é o panorama que temos aquí en Galicia, sempre che fala máis merda dos outros que van nas listas. Arriba, ai, ai! Os aerogeneradores van enerxía moi limpa, máis limpa teño eu a cona, que tamén ten enerxía. Se caban poñer uns cuantos onde a praia da Lanzada, de paso que fan corriente, sobran as boliñas blancas. Alfonso Rueda na moto, Gómez Besteiro e bo mozo, Ana Pontón fala moito e a Marta Lois non a conozo. Pois este é o panorama que temos aquí na terra, sempre che falan da merda aqueles que peo cheiran. E Alfonso Rueda na niribiribira, Gómez Besteiro e bo mozo, Ana Pontón fala moito e a Marta Lois non a conozo. Pois este é o panorama que temos aquí na terra, sempre che falan da merda aqueles que peo cheiran. Se falo de Pedro Sánchez, este non ten unha moto, igual que a Pontón fala moito, pero este sí que o conozo. Cando di branco e negro, se cá non conta mentiras, é un cambio de parecer, como pasou coa amnistía. El vei no falco, non colle un tren, porque o ave aquí non ven. El vei no falco, non colle un tren, porque o ave aquí non ven. Na última investidura, el fixo moitos amigos, poñíaselle moi dura, eu falo da investidura. E fixo moitas promesas, agora ten que cumprilas. Dalle todo a Cataluña, e aquí non suben a autopista. E ven no falco, non colle un tren, porque o ave aquí non ven. E ven no falco, non colle un tren, porque o ave aquí non ven. Traballaba con ministras como a Irene Montero, de todas, todos e todes, a ela votou na primeiro. Cando entregou a carteira, notábase o recelo, case no a solta da man, a quen lle gusta perder diñeiro. El ven no falco, non colle un tren, porque o ave aquí non ven. El ven no falco, non colle un tren, porque o ave aquí non ven. El ven no falco, non colle un tren, porque o ave aquí non ven. El ven no falco, non colle un tren, porque o ave aquí non ven.
Porque o ave aquí non ven. Bueno, señoras e señoras, moitísimas gracias. Boa noite a todos e todas. Con esta política de balcón, con esta retaíla de balcón, nos despedimos os do Valdolérez con este temiña de música e actualidade en xeral. Moitísimas gracias polos aplausos, moitísimas gracias polas colas. Que viva o Entroido de Pontevedra, que viva o Festival de Murgas por moitos anos. Que pasa, María Luisa? Aquí acabo de chejar. Veño de recoller pellets e non vexas ti que ambiente. Pero fuches traballar. Eu que va, fun falar e mirar o que fan as demais. As praias chegaron Pérez e Rueda tarde parou. Está Pontón indignada e Sánchez non se enterou do plástico que xa había. Aí todo o mundo cala. Recollen 4 boliñas, recollen 4 boliñas e unha foto para a campaña. É que me paso día de leria coas veciñas do meu portal. Vigilamos, damoslle a lengua, o que nos gusta é criticar. É que me paso día de leria coas veciñas do meu portal. Vigilamos, damoslle a lengua, e sin poder non has de quedar. En Cataluña hai xenios, como hai en todos los lados, persoas moi importantes que fixeron bo traballo. Gaudí, Caballé, Dalí e tamén Joan Miró. Pero máis listo de todos, pero máis listo de todos, o Papacona de Puigdemont. Moita xente se cuestiona de que se vai disfrazar, de indio, de policía ou de sirena de mar, o de moda e de Rubiales, o estilo de Hollywood. Careta de Aníbal Lecter, careta de Aníbal Lecter, e os bicos metelos no cu. E é que me paso día de leria coas veciñas do meu portal. Vigilamos, damos a lengua, o que nos gusta é criticar. É que me paso día de leria coas veciñas do meu portal. Vigilamos, damos a lengua, e sin joder non has de quedar. Aquí todas las parellas teñen o seu mal momento. Tirase todos los trastos, como pasa no concello. Iván non lle bailadores, este solta amenazas. Polo carallo dixeches, polo carallo dixeches, non hai cartos pra Feira Franca. E é que me paso día de leria coas veciñas do meu portal. Vigilamos, damos a lengua, o que nos gusta é criticar. É que me paso día de leria coas veciñas do meu portal. Vigilamos, damos a lengua, e sin poder non has de quedar. Hai Demetrio, non has de quedar. hai Milores, non has de quedar. hai Gulías, non has de quedar. e o xurado, que guapos están. e este público, Gracias por estar. Valdolérez, xa vamos marchar. Valdolérez, xa vamos marchar. Valdolérez, xa vamos marchar. Somos as balconeiras e vimos a criticarte. Falamos do que sabemos e se non sabemos, pois tamén falamos. Somos as balconeiras e vimos para alegrarte. Estamos sempre de leria. Que viva Entroido, o Entroido de Pontevedra.
Entón, quítame. Vou esperar, Paco. Reventei o micro. Algo pasa con Mary. A ver, asoma. Marilyn Pontevedresa, que si, Demetrio, ti xa me miraches outro día. Sí. Que riquiño é. Dime que estou guapísima. Manuel, estou guapa. Candea, estou guapa. Se non canto con este, non pasa nada, eh? Creo que sí, non? Pablo, teño que cantar con este. Pero así non me podo mover igual. E para a agencia de modelos non é igual, porque teño que facer así. Non sei se me teñen que cambiar o micro, vou preguntar. Joaquín, non estás facéndome fotos? Ai, non é Joaquín, mi madre, que non miro un carallo, xa teño presbicia desta. Pero vou preguntar se me van cambiar o micro, non? Chicos, canto con este? Ah, non, vanme cambiar a pila. Perrea. Pago baño, teñen ganas de mexar. Agora centrémonos, que teño que cantar por Marilyn en inglés para Demetrio. Pilar, o mércoles canto en catalán. Na miqueta. Se parla catalán. Xa está. Escoitaseme. Vale, entón vou empezar de Q. Claro, porque queda máis Marilyn así. José, cantas actuacións vais me dar en verán? 3. Demetrio, 3, non? Va, Pablo, empeza. Cando queiras. Pero dalle caña, porque para meterme nesta canción, cuidado. A ver, vengo Q así. The friends are glad to die for love. The delight in fighting to hell. But I prefer a man who lives and gives expensive yours. A kiss on the hand, maybe quite continental, but diamonds are a girl's best friend. A kiss may be grand, but won't pound on your hammer flat, or held you or him out of mic, make it cold. Our scale grow up, and we all lose our chance in the end. But squid, cut or basic, this rock don't lose their shape. Diamonds are a girl's best friend. Tiffany's, Carrier, Black Star, Frost, Goodman, talk to Harry Wilson, tell me all about it. There may come a time when Leslie's a lawyer, but diamonds are a girl's best friend. There may come a time when a hard boy employer thinks you awful nice, but get that ice or else no die. He's a guy when stocks are high, but beware when they start to descend. It's then that your losses go back to the spouses. Diamonds are a girl's best friend. I hear all the first that is click platonic, but diamonds are a girl's best friend. And I think at first that mood might be like Sonic if little pets get baguettes or get baguettes. Time rolls on and duty's gone, but beware when they start to descend. But stiff back or stiff neck, you can't stray out.
Mr. Kennedy. Ai, voulle cantar unha canción a Gurruchaga, que está de cumpleanos. A ver se me contrata de corista. Está hoxe Sabina, Gurruchaga e José. Aí vou. Tipo así, Kennedy. Bueno, Kennedy no, Marilyn. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. Gurruchaga. Happy birthday to you. Demetrio, teño unha idea. Se me contrata de corista Javier Gurruchaga a Orquesta Mondragón, tráelos en agosto. Non? Que? Entón canto. Hola, mi amor. Onde está José? José? Non está, xa marchou. Cande de contratar, marcha. Sí. Bueno, Pacheco, José, teño que facer tempo, me dixeron os estes, os que están detrás. Entón tes que encender as luces. Aí vou. Aí vou. E non está cá aquí, agora sí. Paco, por favor. Paco, Paco, Paco de mi Paco. Paco, Paco, Paco. Ven pa aquí. Aí vou. Non son Naomi Campbell porque non quero. Bueno, gracias, Paco. Que tal o están a pasar? Xa queda. Hola, Loli. Hola, Josan. Que son amigos tamén. Hola, Marina. Ai, teño que baixar como Lina Morgan, que non acabei de baixar. Demetrio, que tal o estás a pasar? Sí, teño que facer tempo, entón eu improviso palante. Ai, Sabina, que teño que cantarlle Happy Birthday, por se acaso de corista. Claro, xa que sí. Ai, veña, Joaquín, teño que cantar, ya que sí. Ai, vou, Joaquín, vai por ti. Esta chaqueta de quen é? Porque así queda fatal. Que riquiña Pilar. Pilar sempre se preocupa por mí. Cuidado cos tacóns. Aquí estou eu para cantarlle o subo, non mellor aquí, non? Aí vou, Joaquín, pero esta atrapallada non está ben aquí. Porque agora cando me graven... Non é atrapallada, pobriño, de quen é? Corte fiel, carallo, que... Ah, claro, dos Balbo. Non é dos chinos, non é dos chinos. Aí vou, Joaquín. Bueno, tamén ti, Joaquín. Aí vou. Claro, Joaquín é o fotógrafo. Ai, teño unha canción para os fotógrafos o mércores. Tendes que mirala por internet, o que nos veña. Pero vindes todos o mércores. Teñolle unha Lores. Vas flipar, Demetrio. Sí. Dúas, teñolle dúas. Sí. Que? O xoves. O mércores é a catalana, que vou cantar en catalá. Máis idiomas. Aí vou, Joaquín, vai por ti. Sabina, digo. Aí vou. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Mr. Joaquín. Happy birthday to you. Estás flipando, Loli? Que sí. Como mellorei a voz, Aquí sí. Gracias, Loli. Bueno, vou facer tempo, como teño que subir. A ver. Entón, o que ia dicindo? Bueno, conto xa fixe publicidade. Entón, a ver. Señora, onde vai? A mexar? Vale, vai. Vaya por aquí, cuidado, claro, que pode... Hola, Vanessa! Mira, dame un bico, porque... Hola, claro que é miña amiga tamén. Hola, como... Pois antes non me fixe. Eu saúdo a todo o mundo, como en total. Aí vou a por Manuel. Cuidado, señora. Mira, o mércores, cando cante a canción en catalán, non ten que ir ninguén a mexar, porque teño que estar concentrada, É unha canción para Serrat. Bueno, Pilar, ti non vayas ao baño, cando canta a canción en catalán, que teño que estar pensando. A ver, Marta, veña, para que me miren en Donosti e me volvan a contratar en Bilbo. Aí vou.
Es que ricasco. Joaquín, así ahora como el zapataque, a ver. Es como pe. Espera, de outro lado, que si non se me mira o micro. Que guapa, verdad? Xa digo todo eu. Vou tocarlle a Manuel os brazos outra vez, porque unha pasada, Eu xa vou pa cama contenta. Mírame. Pero aquí ten un tatuaje por Milagros. Querida Milagros. Aquí hai algo, Hai tema, pero vamos. Tania, que tal o estás a pasar? Ai, vou a xunta de Carmen. E a baixar como Lina Morgan. Ai, vou, Carmen. Carmen, ti que sempre que atopo pola rúa, Carmen me di, é máis mona. Éncheseme así o ego unha pasada, me din. Que talento tes, María. Non sei como non estás na CVG. Xa non, é verdade, xa non podo. Abarco todo. Sí, que riquiña é. Carmen, sí. Alégrome moito de verte, pero agora vas flipar, porque vou baixar agora así como Lina Morgan. Ah, non. Mellor voulle cantar a José e a Pacheco, que son os meus road manager, esta canción tipo Marilyn. A de Lina Morgan a canto o mércores. Aí vou. Estades preparados, José, Pacheco? Baixo por aquí ou por outro lado para que me están a marear. Me cago na cona que boto. Aí vou. A ver. É unha canción de amor, Aí vou. Ai, tendes que dar palmas todo. Parece que un contacontos isto. Aí vou. Eu empezo así, tirín, tin, pero despois xa canto a capela, Eu non canto un playboy, playback. Canto en directo. Pasa, chica, que teño que estar concentrada, que vou cantar en inglés, que non é a miña lingua nativa. Aí vou. Para José, para Pacheco, os meus road manager. I wanna be loved by you. A ver este home, me está estropeando a canción. Que se non nos saímos na tele. Sai aí polo medio, como xoves. Madre mía, es el vecino el que elija al alcalde. Hasta ahí. Ahí voy. ¡Pacheco! Ay, carajo, ¿dónde va ese? Bueno, ¿a quién? ¿Quién está de cumple? Non, primeiro despois, canto despois a él. Porque xa está. Bueno, pois esperade. Pero baixo cantando. I wanna be loved by you, yes you. Nobody else but you. I wanna be loved by you. Alone, poop, poop, pidoo, poo. I wanna be kissed by you, yes you. Nobody else but you. Tendréis que levantarme así. I wanna be loved by you. Hello. Ai, son os meus homes. Ai, presento. A ver, que aquí? Vas pa un lado, pa outro. Mareame a cabeza, Espera, ahora teño que salir polo telón para presentar aquí a esta magnífica Murga do Grove. Que son moi guapos todos, Aí vou. Ai, xa están os meus road manager. Con todos vos, os arrombados. Sí, dixeno ben.
non son 2 nin 3, hasta en patinete van levar os paquetes de Amazon. Tamén hai repartos que acojonan moito máis que unha factura da luz, e da que dijas que non, si que che ten bloco, o verlle a cara o DSU. Pero todos eses son aficionados a repartir, de verdad están os arrombados. Chegamos donde sea, corre el barco, bueno, se un piso non pasamos do cuarto. Non somos tan lentos como a Cotovelo, que para o pexón leva 9 anos e medio. E mira que loqueamos sin ninguna casa, el perito ladra pero non hace nada. Carallo Pochucho dice que non fai nada, eleva tros que aquí na perna unha semana. Boa noite, boa vila. Somos os repartidores. Traemos un paquete pa un tal M.A.F. Lores. Pero non está. Por lo tanto, si non está, non deixamos o paquete. Volveremos outro día. Por non vos riades. Esa señora rubia que está aí que a vexo, guapísima, por cierto, de Mourente, que ten un casoplón ao lado de Casa Saljadoiro. Esa rubiasa. Unha cousa, che vou a dicir, rubia. Creo que se chama Martina. Non somos repartidores. Tienes un cartel a la puerta de tu casa, Casoplón, que pone perro peligroso. Mira, a nós, o de perro peligroso, no. A próxima non che deixamos o paquete. Vale? O perro é moi bonito, chámase Trotsky, pero aquí en Dalecio ten unha trabada que leva 15 días ao Monteselo. Vale? Non eres ti, é túa tía. Non te rías tanto. Por lo tanto, os arrombados somos do Grove. Vimos a darlle alegría ao Carnaval de Pontevedra. Vale? Así que, azúcar. Vamos. Toca reparto na calle 14, dalle pa diante, que aquí non traballan os municipales. Desde que é maior de edad, Sala está na sopa e Fantaleono, deu o Grove na vida, e xa se foi clavar de do Rei Melchor. Moita xente comentaba, vaya cambio que Rejón, veselle moi desgastada, con arrugas na cara, e que está bella rapaza, mais que bella está bellaca. E os soldados parecían como son de Daniel Sancho, o corpo estaba nun sitio e a cabeza por outro lado.
DJ Paica, en Olifaz somos a él prepara tartas, sempre a fauna media se la boa fresa. El Montanata. Unha cousa, boa vila. Fostedes pioneros no tema da regulación do tráfico. Jodéstedenos a todos os forasteiros. Que vaden pa aquí, que vaden pa lá, frena. Vale. Unha cousa, isto vai se poñer de moda. No Grove está triunfando, porque somos do Grove. Además, dunha maneira moi ecolóxica. Non é agresiva para o medio ambiente. Por lo tanto, non no Grove ahora mismo, para regular o tráfico, temos baches. Unha cousa. No Merdajosto un rapaciño de 13 anos, de feito, mira, vos para visitar o Grove, ides a la Capilla de las Conchas, paseito en barco, e máis o Turitren. El Turitren os dá a vueltita toda e os topáis con todos os baches. Pero unha cousa, hubo un rapaz de 13 anos que caeu nun bache. 13 anos. Eso foi en agosto do ano pasado. O rapaz pegou estirón con 14 anos xusto na festa do marisco e pudo salir do bache. Unha cousa. Non é broma. Non é broma. Que se vai poñer de moda. Vos poñedes os badés e no Grove poñemos os baches. O sea, pack turístico Grove. Primeiro, Capilla de las Conchas, paseito en barco, vinito, albariño, hinchoollos. Y tercero, Turitren, ruta de los baches. ¿Vale? Así que, boa viaxe. Somos mecos, somos do Grove, estamos encantados de vir a Pontevedra. ¿Vale? A cotobelos va de quedaronlle altos e pa que lle dera media na rotonda fixo buratos. Tamén son moi bons pos huesos, aínda que non o parezca. Vas coa cabeza torta e sales con ela dereita, sales con ela dereita, mellor que irá pa Xareta. Tuveron que vir da NASA pa resolver este caso, porque mi que é difícil rellenar os buratos. Deron coa solución, pero o alcalde quedou moi jodido. Dixeronlle que os tapara con cuncha de birbiricho, con cuncha de birbiricho, con cuncha de birbiricho. No somos repartidores. Repartimos as cochinas compradas por internet. Pero unha cousa.
estaríamos encantados de que comprárades no comercio local. Nós tamén repartimos para o comercio local. As galerías Oliva, da calle Oliva. Nós repartimos tamén para a calle Oliva. Pero temos que dicir unha cousa. A rubia, aquela que está ali, a de Mourente. A que ten o casoplón ao lado do Saljadoiro. El perro. El perro, señora. Pasa, pasa, que non fai nada. Mira o rapaz, está escajallado, leva o mer de baixo. O can. Non, non fai nada, é Trotsky. O meu perrito se llama Trotsky. E non fai nada. Os collóns. Señora, non somos profesionales. Pero vos non vos riades. Porque por resto tamén temos. Vale? Ahora que ninguén nos escoita, vamos a dicir unha cousa. Somos repartidores profesionales. Raposo debate non lle foi como esperaba. Fixeronlle unha pregunta un pouco complicada. Sudou máis ca Doraemon nun control de aduana. E solo lle preguntaron 2 máis 2 canto daba. E no debate a cotovelo todo Dios foi enriba. E el ali defendeuse como jato panza arriba. Pa recordar o momento fixo unha estatua enclavadiña e foi na poñer na toxa ao lado da capilla. Foron na campaña electoral o corpo a pezar carteles. Iban con tanta ansia casi se pezan entre eles. Que normal co show dos nosos representantes rueda poña eleccións en carnavales. E ahora que pa xunta hai que votar, toca protestar nas urnas. É o momento de que non las paguen todas xuntas con as boliñas blancas. Din que son seguras, pois que as metan unha a unha. Por donde se enfían as agullas. A rueda do Jove solo lle interesa inaugurar a taberna da Villa Bella. Ai da Villa Bella. O dueño sacou queso e aceitunas, presidente Cañas tirou a algunha. Tira de dúas. La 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 la. Presidente Cañas tirou e algunha, xa sabes a respuesta a esa pregunta. Tírame dúas. Temos un grito de guerra. Somos repartidores
profesionales. Unha cousa. Bueno, non debería dicilo, pero hoxe somos poucos e prometíllame a mi hijo, non lle conto a nadie, Pero bueno, hoxe somos poucos, vou non contar. Rodri é o máis veterano no tema de reparto porta a porta. E o tipo ten nos ollos rayos X. Ti pides paquete, outro pide unha bolsa, outro pide non sei que. Rodri, escanea. Dios, que fixo. Adivina. Iso unhas pastilliñas para non sei que. Os homes. E resulta que outro día dime mi mamá Martín, bolas chinas. Bolas chinas? E que é eso? Bolas chinas. Sí, son de plástico. Vale. Eu, todo ignorante, collo o paquete, vou para Campo Lameiro, terceiro izquierda. Señora, ai, filliño, que traes e tal. Eu, tonto perdido, en vez de dicirlle, toma o seu paquete, señora, díjolle, bolas chinas. Ignorante de min. Dije, Rodri, o cabrón que ten rayos X nos ollos. A ver, non vos abro os paquetes, nin as bolsas. Pero o tipo falle así, pim, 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 e xa sabe o que hai dentro. Joder, Dios, que te dixo. Vale. Ben. Tira pa Campo Lameiro. Claro, van las chinas. Ali me sale una chica de 57 años. Señora, o seu paquete. Xa era hora que abría a porta. Menos mal que non tiña can. Gracias a Dios. Entonces dijo yo, Rodri, eres un cabrón. Joder. Eu ali chego cun paquete así, bolas chinas, e dixo, e ahora de que carallo isto? E dime, son bolas chinas, son bolas de plástico. Como bolas de plástico? Bolas de plástico. E miro no paquete, 57,60. Joder, cousa cara, Dios mío. E resulta que na lanzada están espesas todas. Están as bolas todas por ali, espesas. Sí, pero Rodri é moi astuto. É o máis veterano da empresa, porque somos unha empresa de paqueterías. Vale. Entonces, dime Rodri, e ten razón. Dije, mira, as bolas da lanzada, Rueda estuvo no Grove. E Rueda estuvo no Grove. A que ven o Grove? A tomar... Ven, no, Rueda estuvo... Cando foi do dar bolas, Rueda ven ao Grove e ven a comer concretas. Ven a jurar un bar. Por lo tanto, o das bolas, e Rodri tiña razón. Rodri, Borja, esta xente que hai aquí detrás, estes son ouro, vale? Un aplauso. Que facemos cando pides AliExpress? Repartir. Que facemos cando pides algo en Shein? Repartir. E que fan os arrombados se en Loren non fai ben? Repartir, repartir, repartir. Que facemos cando pides AliExpress? Repartir. Que facemos
Facemos cando pides algo enxen, repartir, e que famos arrombados, si Lores non fai ben, repartir, repartir, repartir. Bueno, nos aparte de paquetes, bolsas e demais, que sepades que Rodri ten uns rayos X nos ollos e sabe todo cando pedides. Rodri fai así a caixiña e di, ai, que vicio. Este pide un non sei que. Entón, a ver, é unha cousa entre profesionales, pero sabemos todo canto pedides. É unha cousa que temos que decir que en esta España, España, camisa... Hai moito vicio. Moito vicio. Pero ora, non somos só de criticar, non somos só de criticar. Nós temos moito corazón. Somos puro amor. Aquí hai xente jodidamente enamorada. Entonces, unha cousa, así como repartimos, tamén damos. En este caso, fora da fronteira do Grove, fora, atención, fora da fronteira do Grove, nos llena de orgullo e satisfacción que o rei estuvo en Sanxenxo, a ti, a nai, que eu, non sei que. Pero mira, unha cousa, para noso orgullo máis grande que hai no Grove, que somos xente de carnaval, este é o noso 10º ano, o 10º. Pero aquí hai xente que iba no carrillo e xa facía carnaval. Polo tanto, temos unha persona no Grove, unha non, dous locales, 2 negocios. No Grove nos enche de satisfacción cantar aquí en Pontevedra, na Boa Vila, a un amigo, a un familiar que é Martínez, Casa Martínez. En Casa Martínez, falar do carnaval, do Grove, os cosidos, os personajes e todo. En Pontevedra tendes unha comparativa. En Pontevedra tendes aí na calle, na rúa Vixe do Camiño, Casa Durán, que tamén se jubilou, Manolito de Casa Durán. Era un personaje como o Martínez do Grove. Sí, Manolito, ao da Porcona. E no Grove temos a Martínez. Martínez a nós como a comparsa acolleunos sempre como meniños e non é criticar, pero queremos que escoitedes esta canción, porque esta canción sona fora do Grove e yo dedicamos a Martínez, que Casa Martínez lle chamaban a de Fidel Castro. De Fidel Castro, carallo, que era o contrario, totalmente o contrario. Fidel Castro quedaballe, aí era arriba. Así que esta canción, desde fora da fronteira do Grove, adicada a Martínez, Casa Martínez do Grove, con todo o noso amor. Vai pa el. Vamos allá. Traemos un telegrama que ven directo da Habana. Vamos a ver lo que di, querido pueblo del Grove. Aquí el gobierno cubano, ahora que está jubilado, manda de vuelta a Fidel Castro. Montaba revolución
cada domingo cos callos. E coa súa mala hostia que borrapas acolleu a moita xente sin cobrar, porque en casa Martínez nadie quedaba solo como un can. E do Barqueirao tamén jubilouse Manolo, desta volta é que sí, ainda que o vexa subindo e baixando escaleiras. E porque fai crossfit, e porque fai crossfit. Parade. Non solo vos copiamos os badens, no Grove temos un concejal que ten chofer. Sí, ten chofer. De feito, ten familia aquí na comparsa. E lle damos tamén. Pero bueno, non vos envidiamos nada. De feito, creo que co tempo nos iredes copiando. Nos estamos co tema dos baches, nos ides a copiar. E co do chofer tamén nos ides a copiar. Así que, escoitade, temos un concejal fino, que ten chofer. E o concejal, avante máquinas. Fillo de carteiro, xa lle está collendo justo de non pegarsello, non quere gastar a suela dos tenis, fai coche oficial como paseando a mis Daisy, solo usa para asuntos prioritarios, como son mirueros que ou escapar de mecos. Chofe por imprudente, leva unha man solo no volante. O chofer dille perdón, no puedo evitarlo, sabes que soy un poquito manco. Esto es muy importante. Muy importante. En el Grove tenemos dos fechas claves. Una es San Valentín y otra es la fiesta del marisco. ¿Sí? Atentos. Marisco. Carpa de centollo, pulpo, tal. La carpa del amor. Tenemos carpa of love. La carpa de of love
Es la más disputada de todas, incluso más que la de la Nécora, la del Bogavante. La carpa del love es donde se cuece todo. La carpa del amor. Usted puede acudir a la carpa del amor, asistir solo y fijo que sale acompañado. ¿Vale? Vale. Explico. Voy a ser breve, porque nos tenemos que ir. Vale. La carpa of love, recordo yo xurado, temos un paquete pechado aí detrás para un tal M.A.F. Lores que vai flipar se o abrimos. Non está. Lo siento. Lo llevamos de vuelta. Somos repartidores. Pero vale. No sé cuándo vuelve F. Lores. ¿Vuelve jueves, viernes? ¿Cuándo tiene libre el señor? Da igual. Pero mira, lo que les digo, lo de la carpa del marisco, eso es... Aí o que non... É porque non quere. Mira, unha cousa. Vale. Vou ser rápido, vou abreviar. Vamos a ver. Mira, resumimos. Que non se vaya la gente. Vale. Carpa del amor. Tenemos la carpa, la cafetería, la carpa del bailoteo de una noche entera, tal. Entonces, hubo unha puxa, vou explicarlo brevemente, tal. Unha puxa, tal, pola puxa, pola carpa e tal, quen dá 10, quen dá 5, bueno, estuvo máis xustada, tal. O que perdeu, que era cuñado do alcalde, un tipo emprendedor, cuñado do alcalde é moi emprendedor. Entonces, non ganou, perdeu o puxa. Vale, entonces colleu e montou na carpa de estación de autobuses do Grove, montou la carpa del amor, fiesta del marisco. Falando con xente de Pontevedra, sei que hubo unha repercusión importante. De feito, descendeu a afluencia de visitantes á cidade, á provincia. Me dixeron en sitios estratégicos, comerciales, como é Hospital Provincial, Hospital Monteselo, pero sobre todo os vendedores do cupón da ONCE, as Cachapechejeiro, non venderon un carallo dun décimo. Pero o máis importante, aí sí que Lores dixo, hostia, aquí está pasando algo. En Cash Converters, nin chica. Que pasaba? A xente iba a pillar o billete de autobús e o tipo puñalle música. Una noche entera... Martiño, que os músicos din que queren que o público cante algo por aí. A ver como é eso. Aí vai a canción. Si nos dan a elegir entre Nacho y Pacucho, sintiéndolo mucho, no somos neutrales. Y si te quedas con algún de dije prefiere antes un piquito de Rubiales. Si te da cadeira una moneda de esas de céntimo que molesta, no tires con ela, farda ben jalada que dá pa moitos cubatas. Mira o do marino, non tiña no bolsillo e na cuja quedou sin carpa. Cando abriron os
criminal, pensaba que iba a ganar o do patio na cara. Mucho se a celebrar, mucho empezou a rabia e a berrar. ¡Hijo de! Me gusta la fruta. Non va a quedar sin carpa por un patacón e botou pa cupir na estación. Vaya carenazos, pa volver a Noyes acollía o bus pa Pontevedra. Que facemos cando pides AliExpress? Repartir. Que facemos cando pides algo en Shein? Repartir. E que fan os arrombados si Lore non fai ben? Repartir, repartir, repartir. Como di? Que facemos cando pides AliExpress? Repartir. Que facemos cando pides algo en Shein? Repartir. E que fan os arrombados si a Lore non fai ben? Repartir, repartir, repartir. De natalidad siempre fuimos los primeros, por eso as tuberías están rompiendo agua sin parar. También rompe un conductor moitos coches que confín foi porque o volante solo lle viraba pa estribor. Nos que andamos de reparto, de repartir somos entendidos. Temos unha cousa clara, que este mundo está mal repartido. Da igual cal sea a guerra, a de Ucrania ou palestinos, o que nos hincha as pelotas e que sempre as pagemos finiños. Antes de acabar queremos dar un premio o mellor dos nosos empleados, el o repartidor do ano, que reparteu sobre todo moitas alegrías. Foi Moreno da lotería. Marchamos por hoxe cheja de reparto. Eu de ti non me enfadaría. Esta é unha empresa de paqueterías. Nos xa nos vamos, pórtate ben si non os arrombados volverán a repartir co ano. Volverán a repartir. Gracias. Moitas grazas a os arrombados do Grove, graciñas. Nada, a vos esperamos o mércores ás 9 da noite para a segunda semifinal deste concurso de Murgas. Moitas grazas por vir. Ata o mércores.